Bota a andar a campaña de Nadal promovida por Noia Histórica en colaboración co Concello. Aqueles que realicen as súas compras nalgún dos establecementos asociados entrarán no sorteo dun completo escaparate valorado en preto de 3.000 euros. Ademais do atractivo do premio, Noia ofrecerá durante estas datas numerosas actividades de lecer que contribuirán sen dúbida a dinamizar as vendas. Un dos principais reclamos será a pista de xeo que por primeira vez se instalará na Alameda. A parte deso temos a pista de patinaxe cita na Alameda, que por primeira vez se instala en Noia unha pista de patinaxe para que os nenos poidan pasar un ratiño pois agradable dunha forma lúdica que normalmente pois non existe, non? Temos tamén o tren infantil, é algo tamén consolidado de outros anos con moitísima participación. Temos un fotocall de Papá Noel e temos unha chocolatada que se vai a celebrar tamén no centro con moito éxito de edicións anteriores que nos está funcionando moi ben e entonces, bueno, pois que todo o mundo, os rapaces principalmente poidan tomar un chocolate con churros e tal. Pero, sen dúbida, un dos aspectos máis destacados desta campaña será o seu carácter solidario. Noia Histórica colocará huchas en todos os establecementos colaboradores para que os clientes poidan facer donativos. Todos os fondos recadados irán destinados á campaña de xoguetes da Cruz Vermella. As gracias a Emilio Insua, presidente da Cruz Vermella, por esta iniciativa tan importante, porque é para recaudar fondos para conseguir xoguetes, corríxeme se me equivoco, e, dar as gracias sempre, porque sempre está aí a Cruz Vermella e en estas fechas navideñas para que non lle falten aos rapaces xoguetes, pois toda a colaboración é importante.